Trátase dunha cita que vai camiño xa de converterse nun clásico no calendario deportivo de Ribadumia. É a Mini BTT que organiza o club ciclista da localidade que acada este ano a súa sexta edición. A proba, pensada para a rapazada das categorías Benxamín, Promesa, Principiante, Alevín e Infantil, vai ter lugar no campo de Leiro este vindeiro domingo. Para cada un deles, pois, diseñamos un circuito adaptado ás súas características. O máis pequeno son 800 metros e o máis grande, pois, 1 km 800. Esperamos que o circuito guste, como todos os anos, e esperamos que os nenos, aparte de divertirse, pois que aprendan. En total, a proba reunirá a máis de 500 nenos e nenas, atraendo ata o municipio nesta xornada a unhas 2000 persoas, o que tamén se traduce nun impacto económico na economía local. Ademais, o alcalde destaca o apoio que están a recibir esta e outras entidades deportivas por parte do Concello. Eu creo que o Concello de Ribadumia en materia deportiva que está facendo un traballo excelente, xunto coas entidades deportivas, en este caso co ciclismo de Ribadumia, que estamos apoiando precisamente o deporte, porque creemos nos valores, creemos que o deporte a día de hoxe é algo fundamental para os nosos nenos e nenas, para eses valores que son tan importantes na sociedade, non? Esta proba tamén conta coa colaboración da Federación Galega de Ciclismo, da Xunta e da Deputación de Pontevedra. Dar valor a esta proba e todas as que se fan, que nos consta que un clube que é un referente organizativo a nivel autonómico, como un clube que promove a actividade de ciclismo. Desde a Diputación, parabéns ao club, parabéns ao Concello por este tipo de iniciativas, que os nenos fagan deporte, que os nenos estén realmente activos e que estén non xogando ca maquinita máis co móvil continuamente, senón que teñan o hábito na súa vida de facer deporte. A Mini BTT coincidirá ademais coa derradeira xornada do Arousa Fútbol 7, convertendo Ribadumia neste domingo nun auténtico fervedoiro deportivo.